Saúdos, boas tardes. Aumenta a presión sobre o ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, despois da denuncia por agresión sexual contra un dos seus homes de confianza, o xefe da Policía Nacional. Interior puxolle dende hoxe protección á vítima, pero o seu abogado asegura que o ministro nunca falou con ela. Investígase se o círculo do presunto agresor tentou mesmo silenciar o caso. A loita contra a violencia de xénero precisamente é unha prioridade para a valedora do pobo. María Dolores Fernández Galiño tomou hoxe posesión tras ser reelixida polo Parlamento. Seguirá no cargo outros 5 anos máis. A detención do expríncipe Andrés sacode o Reino Unido. O irmán do rei Carlos III de Inglaterra está sendo investigado porque a policía quere saber se pasou información confidencial do goberno británico en 2010. Unha investigación enmarcada no caso Epstein. A Casa Real Británica acaba de reaccionar. María, amósase aberta a colaborar coa xustiza. O rei Carlos III vén de facer público un comunicado no que amosa a súa preocupación polas acusacións contra o seu irmán, reitera o apoio da Casa Real á investigación e subliña que a lei debe seguir o seu curso. Estamos moi pendentes dos feridos no incendio dunha vivenda en Ferrol. Un deles está en estado crítico. Era aínda de noite cando se desatou o lume e un veciño chamou a emerxencias ao escoitar unha persoa pedindo axuda dende a fiestra. Dentro do piso non eran quen de abrir a porta. Yo contaba que era a casa de mi hija que se estaba ardiendo. Yo iba descalza pa aquí andando y mis nietos también lloraban. Y mi prima, ay, llorando también, la verdad. Non se asusten se ven circular polo campus de Vigo un bus sen ninguén ao volante. É o primeiro autobús autónomo que se pon en marcha en todo o sistema universitario español, deseñado en Galicia, 100% eléctrico. Neste telexornal Mediodía poderán subir connosco. Nos deportes, hoxe é tarde de fútbol europeo con sabor galego. Celta ten en Salónica o partido de ida da eliminatoria da Europa League. Xogan co PAOK. Os gregos levan un ano sen perder no seu estadio. A ver se toca hoxe xa para nós. No tempo xa viron que saíron algunhas raiolas. Pola tarde non vai chover, pero abríguense, porque baixan as temperaturas e o vento fará que aínda teñamos máis sensación de frío. A denuncia por agresión sexual contra o xefe do Policía Nacional aumenta a presión sobre o ministro Grande Marlaska. María. Sí, porque nas últimas horas ademais soubemos que o xefe de policía non foi cesado, senón que dimitiu, e tamén que o ministro Marlaska nin chamou a vítima nin o seu abogado. Por todo isto e ademais por dicirse descoñecedor de todos estes feitos, o Partido Popular e tamén o principal sindicato de policías piden a súa dimisión por non ter constancia do que está ocorrendo na súa cadea de mando. Por certo, esta mesma mañá a nova DAO da policía chamou a vítima, ela sí, para ofrecerlle seguridade e escolta, algo que aceptou despois de que trascendera a súa identidade. O Ministerio do Interior púxolle protección policial á xente que denunciou a José Ángel González por violación. A súa situación complicouse ainda máis dende que transcendeu a querela. Tremendo para ella, se ha difundido su identidad, se ha difundido en todos los grupos de policía nuestra querella y ahora pues están vertiendo toda serie de mentiras sobre ella con tal de dañarla y de desacreditarla. Gemma Barroso asumiu provisionalmente a dirección operativa da Policía Nacional. Este xoves contactou coa presunta vítima. Quen non a chamou foi Fernando Grande Marlaska, contouno o seu abogado. Di que a súa clienta está decepcionada coa reacción do ministro. El señor Marlaska tenía que haberle cesado fulminantemente y no permitirle el lujo, después de unas acusaciones tan graves, de dimitir. O principal sindicato policial pide a dimisión de Marlaska e convocou unha protesta o luns ante o Ministerio. Tamén o PP pide o seu cesamento, coñecese ou non de antemán os feitos. Cuesta mucho creer que el ministro de Interior no conociese para nada lo que hacía el número 1 de su policía y lo que hacía el número 2 de su policía. Si el ministro no lo conocía, es un verdadero incompetente. Interior abriu unha investigación para saber se o círculo máis próximo ao DAO encubriu a presunta agresión sexual. O Reino Unido está conmocionado polo arresto do expríncipe Andrés. A Policía Británica detivo esta mañá. A investigación está vinculada co caso Epstein. Os axentes rexistraron varios inmobles seus e investigan se enviou documentos confidenciais do goberno británico. María.
Unha noticia de impacto. Andrés Mumbate en Windsor atópase baixo custodia policial mentres as xentes continúan registrando as propiedades en Buckingham e Sandringham, onde se mudou recentemente. A detención chega despois de que a policía avaliase unha denuncia contra el por supostamente compartir documentos confidenciais con Jeffrey Epstein. Aínda que non se coñecen aínda todos os cargos que hai contra el, Andrés sempre negou calquera irregularidade. Un comunicado da policía confirma a investigación aberta contra o expríncipe Andrés. As sospeitas apuntan a que o irmán do rei Carlos III actuaba como un espía pro pederasta Jeffrey Epstein. Facíao valéndose do seu cargo como enviado comercial pro Reino Unido, un posto de confianza que implicaba manexar información sobre investimentos. A detención produciuse na finca de Sandringham, no condado de Norfolk, onde vive actualmente. Os axentes tamén registraron outros domicilios en relación con este caso. A detención non sorprende aos británicos, din que a presión pública tras coñecerse as últimas revelacións dos chamados papéis de Epstein puido levar esta actuación policial. De feito, o propio rei mostrou a súa disposición a colaborar coa investigación. Nun comunicado, di que recibe a nova cun aprofundador, pero que a lei debe seguir o seu curso. O príncipe Andrés queda agora baixo custodia policial no mesmo día en que cumpre 66 anos. Está investigado ademais por outra actuación paralela de abuso sexual, denunciado por unha muller cando era menor de idade. Andrés Mumbate en Windsor é o terceiro fillo da raíña Isabel II e o duque de Edimburgo. Con todo, o rei Carlos III despoxouno de todos os seus títulos, tras coñecerse a cascada de acusacións que pesan sobre el. De feito, nada máis saber desta detención, a Casa Real Británica reaccionou, María. Nun comunicado que se acaba de facer público, Carlos III amosa a súa preocupación polas acusacións contra o seu irmán e reitera o apoio e a colaboración da Casa Real coas autoridades competentes. Ademais, subliña que a lei debe seguir o seu curso. Trátase de momentos delicados para a familia real británica que nas últimas semanas rompeu públicamente con Andrés, ao que xa non lle quedan privilexios, honores e títulos reais. Esta mañá comezou a nova andaina da Valedora do Pobo. María Dolores Fernández Galiño repite no cargo pros próximos 5 anos e marca como prioridade a defensa do feminismo. Fernández Galiño seguirá a fronte da institución creada para defender as liberdades e dereitos dos galegos. A valedora leva 6 anos no cargo e vai continuar outros 5. Entre as necesidades dos galegos ten clara a súa prioridade. Facendo do feminismo a sinal de identidade da institución e incluindo a loita contra a violencia de xénero en todas as súas manifestacións, contra o acoso moral, laboral e escolar. Fernández Galiño foi reelixida no Parlamento a semana pasada cos votos favorables do Partido Popular e do BNG e a abstención do Grupo Socialista. A proposta de Gabriel Rufián para unir a esquerda cara ás próximas eleccións xa ten o apoio de Compromiso e de Sumar. Agora apuntan que hai que concretar como van facer para que só se presente unha candidatura de esquerdas por provincia, a máis forte, din. A proposta de Gabriel Rufián dunha candidatura única de esquerdas por provincia nas próximas eleccións xerais conta xa cos primeiros apoios. Iso é razonable, que lleguemos a unos mínimos acuerdos que todos compartimos. Sumar di que toca afinar e ver como se concreta ese reparto de candidaturas mentres preparan o seu acto de refundación deste sábado, o que non asistirá Yolanda Díaz, pero dende a coalición defenden que terá un papel crucial. Debemos explorar, debemos hablar y debemos trabajar nuevas fórmulas de entendimiento también con la izquierda plurinacional de nuestro país. Os que xa advirten que se van presentar sí ou sí en todas as provincias de Cataluña son Esquerra Republicana, o partido de Rufián. O seu líder, con todo, mantén o apoio ao seu portavoz no Congreso. Siempre le he apoyado, esto seguro, ninguna duda sobre mi apoyo. O obxectivo é que cada partido conserve o seu ideario cun programa común. ¿De qué sirve, qué sentido tiene 14 izquierdas en el mismo territorio compitiendo por migajas? O Partido Popular considera que reflexa a agonía da esquerda. El estado de agonía en el que se encuentra la izquierda tradicional española, que ha venido absorbida por el sanchismo. Unha proposta que xa nace sen o apoio nin de Bildu nin do BNG. Vox
Expulsa un dos seus fundadores, Javier Ortega Smith, acabamos de velo en imaxe. O partido explica que o suspende de militancia por negarse a deixar a portavocía no Concello de Madrid. As diferenzas de Ortega Smith coa cúpula de Vox remontanse hai máis dun ano cando foi excluído da Executiva Nacional. A saída de Smith de Vox súmase a doutros críticos con Abascal que xa saíron da formación como Rocío Monasterio, Macarena Olona ou Iván Espinosa de los Monteros. A homenaxe que cada ano lle rende o Parlamento Vasco aos deputados asasinados pola ETA chega desta vez con algúns dos seus asasinos na rúa, con beneficios penitenciarios concedidos polo Goberno do País Vasco. Todos os grupos da Cámara agardaron hoxe un minuto de silencio polos socialistas Enrique Casas e Fernando Buesa no pleno máis próximo á data do seu asasinato. O último etarra beneficiado é un dos asasinos de Gregorio Ordóñez. Juan Ramón Carasa Torre é o último nome da lista. Acaba de saberse que dende o 2 de xaneiro pode saír de prisión durante o día. O Goberno vasco aplicoulle un artigo do regulamento penitenciario mentres cumpre condena por 3 asasinatos, entre eles o de Gregorio Ordóñez. Y nunca se doblegará a los caprichos de un grupo de impresentables. Aquel político o que ETA ameazaba así. Gregorio, estamos hasta los cojones de ti. Una declaración más tuya, y tu familia corre un riesgo de morir. Hoxe Armando Ordóñez lidera as críticas ás semiliberdades de Tarras. Dende hai uns días, Cherokee, condenado a case 400 anos de cárcere, tamén pode saír cada mañá de prisión. Y desde el Gobierno vasco respetamos escrupulosamente la legalidad en lo que se refiere a la progresión de grado de los reclusos de las cárceles vascas, sean reclusos de ETA o no. Y igualmente respetamos las actuaciones judiciales respecto a estas decisiones. Dende que tenga competencia sobre as prisións, a maioría das semiliberdades concedidas polo Goberno vasco foron para presos de ETA. Tamén a obtivo Asier Arzalluz, o asasino do xornalista López de la Calle. No seu caso, deranlle logo o 3º grao, pero a Audiencia Nacional parouno. O artigo 100.2 é unha medida excepcional que se ten aplicado noutros casos de sona, dende os políticos do Prusés, a Iñaki Urdangarín ou Luis Bárcenas. E xa está publicado oficialmente como queda o salario mínimo despois da última suba. Son 1.221 euros mensuais en 14 pagas. Esta revalorización aprobouse para este ano é dun 3,1%, 37 euros máis ao mes. As empresas terán que pagala con efecto retroactivo, é dicir, dende o mes de xaneiro. Ademais, o Goberno aprobou de novo unha deducción fiscal para evitar que estes traballadores teñan que pagar despois no IRPF. O Ministerio cree que 2,5 millóns de persoas cobran o salario mínimo en España. Arteixo aspira a ser referente en innovación sostible e en transición verde. Nunha xornada de diálogo entre o sector público e o privado, as empresas presentaron as súas propostas para seren máis eficientes e para que os usuarios poidan aforrar. Estamos invirtiendo más de 400 millones de euros en actuaciones de eficiencia energética internas, ¿no? Por supuesto, con neutralidad tecnológica, aportamos esa multienergía, esas diferentes alternativas que ofrecer al cliente, ¿vale? Y bueno, lo que pretendemos sobre todo, como veis en el punto 4, es maximizar el ahorro. A conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, cree que ao plan que presentou o Goberno para impulsar a compra de coches eléctricos lle faltan medidas concretas. Asegura que non ten, por exemplo, prevista esa necesidade que hai de reforzar a cadea de valor e provedores e tampouco as necesarias conexións entre industria e enerxía. Seguimos reclamando redes de transporte que sexan adecuadas para as nosas industrias e tampouco se contemplan problemas reais para a industria de automoción en España, como é o absentismo laboral e a necesidade de formar os nosos traballadores nas novas competencias na electrificación dos vehículos. O comercio digital, as grandes multinacionais volven aos centros das cidades, con tendas moito máis pequenas onde a atención ao cliente é directa. E un exemplo témolo en Vigo. Unha coñecida firma de construcción, decoración e fogar abre en formato de exposición. Mar Novas. Non é un caso illado, medran os formatos de proximidade pensados para proxectos e asesoramento máis que para levar produto ao momento. En Vigo, unha multinacional acaba de posicionarse aquí, na Rúa Urzaiz, en pleno centro. Antes tenía sentido grandes superficies con toda la oferta visible para poder verla, pero eso hoy está a golpe de clic y cualquier persona ve la oferta toda que hay y ya sabe lo que quiere. Con lo cual lo que demanda es proximidad
e servicio. A fórmula repítese noutros sectores multinacionais do deporte, da decoración, do moble. Tamén están a abrir formatos urbanos máis compactos e céntricos. Aquí mesmo en Vialia non son tendas exactamente, prestan un servizo. Modo, porque así dimoslo máis a man, examinamos e despois nos interesa ir aos grandes. Es que llevar tanto peso, se te hace más ameno. Para la ventaja del consumidor es que siempre encuentras todo en la misma zona, entonces es más que no te tienes que ir hasta el Meixoeiro, tienes que irte a otros lados. Proximidade e atención personalizada. A batalla das grandes marcas xógase cada vez máis no centro das cidades. No sector primario, o BNG pide medidas contra o intrusismo no traballo das redeiras. A portavoz nacional reclama, por exemplo, espazo nos portos para desempeñar a súa labor. Sabemos que un dos principais problemas que teñen é o intrusismo laboral, que isto fai que teñan que competir con persoas que están facendo de maneira ilegal este traballo e, por lo tanto, tamén creemos que é necesario unha maior implicación do goberno para facerlle frente a ese intrusismo. Galicia Calidade chega a Bruxelas con diálogos en Bruxelas. É un foro co que o Goberno galego quere darlle visibilidade á nosa comunidade dentro da Unión Europea. Hoxe faino ademais mostrando Inditex como un exemplo de Galicia Calidade. É a primeira empresa galega e española, para nós é un gran orgullo que accederan a compartir con nós experiencias, a compartir puntos de vista e debates. O que se trata de falar entre os galegos que estamos presentes en Bruselas para poder compartir con empresas desta categoría pois os seus puntos de vista e poder debatir. Un par de datos sobre a firma de hipotecas que se dispara. O ano pasado asináronse un 22% máis en Galicia e case un 18% máis no conxunto de España. Nunca se viran estas cifras nos últimos 15 anos e iso a pesar de que as vivendas son cada vez máis caras. Os prezos na nosa comunidade encarecéronse case un 12% en 2025 no conxunto de España, incluso un punto máis. Para tentar facer fronte ao problema que temos de vivenda, a Xunta impulsa a construción de 53 vivendas na cidade de Pontevedra. Unhas obras que esta mañá visitaba a secretaria xeral do PP de Galicia. Unha realidade do compromiso do Partido Popular e do goberno do presidente Rueda e vemos a diferencia co goberno de España, que o único que vende é fume. Cada día di un dato novo de miles de vivendas que se van a construir ou que vai a poñer en marcha e non pon absolutamente ningunha. O Goberno vai modificar o Regulamento Xeral de Costas para impedir que as actividades económicas se poidan prorrogar dunha forma automática. A delegación en Galicia do Executivo Central difundía hoxe unha nota do Ministerio en que explica que os permisos para as industrias cetarias ou para os restaurantes que están no litoral se van conceder mediante un concurso público. Isto xerou as críticas por parte do Goberno galego. Cree que o Executivo Central quere eliminar antes de 2050 calquera vestixio de presenza humana nas costas. Por certo que as competencias de ríos e encoros galegos están compartidas entre o Estado e Augas de Galicia, pero o Goberno galego quere asumilas dunha forma íntegra porque creen que unha xestión exclusiva sería máis eficaz. É fundamental que haxa avisos únicos, é fundamental que o sistema tamén sexa único. Galicia ten o sistema Merlín, é capaz de dar avisos con 72 horas de antelación para ver o desbordamento dos ríos e, polo tanto, despois poder actuar. Sin embargo, o sistema que segue a Confederación é totalmente distinto. Aquí non pode haber galegos de primeira e de segunda. Desbordan ríos e os encoros galegos que están por riba do 90% de ocupación, chegando ao 95% na conca Galicia-Costa. Así que moitas presas levan semanas coas comportas abertas, desaugando dunha forma controlada para intentar minimizar posibles asolagamentos. 50.000 litros por segundo aliviaba hoxe a fervenza do Ézaro, aínda que chegou a desaugar máis do dobre. Río arriba, esta é a imaxe do encoro de Santa Uxía. Ten embalsados ahora mismo cerca dos 18 hectómetros cúbicos, estamos prácticamente no 100% e ademais temos as comportas abertas, estamos nunha situación de laminación de avenidas derivada das fortes borrascas. No que levamos de ano recolléronse nesta vacía dos Sallas máis de 450 hectómetros cúbicos, o que o mesmo a auga necesaria para abastecer a Coruña durante 12 anos. Dende este centro de control vixían a situación de 5 presas.
vemos tamén como están operando as diferentes comportas e desaguas de fondo. Os embalses recollen esa agua e nós soltámola máis lentamente polas presas, abrimos comportas e iso fai que non se corten carreteras, que non se inunden colexios, que non se inunden fogares, e iso é a nosa prioridade, é dicir, minimizar o risco de inundacións, xa que os nosos embalses funcionan como amortiguador. En coros que se atopan por riba do 95% de media na conca Galicia Costa e preto do 92% na demarcación Miño-Sil. As aerolíneas insisten, piden unha rebaixa das taxas aéreas. Din que a AENA quere subilas case un 5% en 5 anos para acometer as obras previstas nos aeroportos, pero advirten de que esa decisión vai ter unha consecuencia directa no prezo dos billetes. El sistema de transporte aéreo que tenemos, como dije al principio, por supuesto, es modélico, ¿no? Siempre se puede medir, pero una de sus grandes características es que desde hace 30 años aquí se ha democratizado. Entonces, todos esos incrementos, si siguen así, al final, el riesgo es que deje de ser asequible volar y volar vuelve a ser algo al alcance de muy pocos. Xa está funcionando no campus universitario de Vigo o vehículo autónomo conectado. De que lles falamos? Pois é un autobús que funciona como lanzadeira para facilitarlles aos estudantes os desplazamentos entre facultades. Circula completamente só, nunha contorna real, é dicir, con máis vehículos e con peóns facendo o seu día a día. Nun circuito completamente real, con vehículos e peóns en todo o seu traxecto, así se despraza este autobús autónomo por este campus universitario de Vigo. A viaxe dentro deste autobús dura aproximadamente 20 minutos e un percorrido de 3 kilómetros por este campus universitario fai 6 paradas e estamos falando dun vehículo completamente eléctrico. A diferenza é que é un autobús autónomo, é dicir, sen condutor. Un proxecto piloto con capacidade para 8 paxaseiros que nace da colaboración de Gradiant, o Instituto Tecnolóxico de Galicia, a propia Universidade de Vigo, a Xunta e o CETAC, un vehículo autónomo coa última tecnoloxía. Próxima parada, Ciencias. Tecnoloxías láser, tecnoloxías de cámaras, tecnoloxías de radar. Entonces con iso fai unha imaxe de todo o que está ao seu arredor, identificando vehículos, peatóns, carreteira, e con utilizando algoritmos de inteligencia artificial decide que facer en cada momento. E iso inclúe tamén a tecnoloxía I+D+I en ciberseguridade 5G para validar con todas as garantías as tecnoloxías que definirán a próxima década. Para nos pode supoñer tamén un escaparate ao tipo de universidade que queremos ser, ¿no? Con unha visión de futuro sostible e moderna, ¿no? Realmente o que aporta para a vida en sí son moitas facilidades, pois colles o bus na hora que cando pasa non depende de que teñas un conductor. Somos os primeiros en probar algo novo. Un proxecto piloto nunha contorna cunha orografía e unha climatoloxía difícil. Ata o momento os resultados son satisfactorios. Un revisor supervisa en todo momento o seu percorrido, o que supón unha dobre garantía de seguridade tecnolóxica e humana. Galicia leva 4 anos seguidos gañando poboación. Xa somos 2,73 millóns de galegos. Crece a poboación, ademais, nas 4 provincias, grazas ao aumento de estranxeiros que escollen a nosa comunidade para vivir. Galicia continúa a tendencia positiva, os mellores datos da historia de Galicia en 17 anos. Un incremento dos nacementos do 1,6%. A Xunta de Galicia vai a continuar con ese apoio á familia e desexamos continuar consolidando esta tendencia á alza no número de nacementos na nosa comunidade. A autopsia da nai e da filla asasinados en Xilches confirma que levaban case 2 días mortas cando apareceron degoladas. Tanto neste caso como no último crime machista que se daba onte mesmo en Madrid, as vítimas estaban incluídas no sistema de protección Biogen. Segue investigando as circunstancias dos brutais asasinatos de Xilches. As autopsias da nai e a filla evidencian que morreron entre 36 e 48 horas antes de que este martes saltara a noticia do crime. Estamos todos consternados de lo que ha pasado con esa niña y yo tenía mucha amistad con esa niña porque es de la edad de mi nieta, 12 añitos. O exmarido e pai das vítimas continúa detido á espera de pasar a disposición xudicial este venres como presunto autor das mortes, malia que desde o primeiro momento negou a súa implicación. E han feito unes gravacións que s'han portat tamén a la Guardia Civil. A revisión das cámaras da zona non probou de momento que se achegara á casa, pero hai outras probas que desmontan a súa versión, como o feito de que o can das vítimas aparecese abandonado o luns en Valencia, onde el vive. En Madrid tamén continúa aberta a investigación para confirmar outro crime machista.
Neste caso, unha muller de orixe paraguaia de 37 anos que tamén estaba rexistrada no sistema Bioxen. A súa exparella, un home de 34 anos da mesma nacionalidade, tiña unha orde de afastamento. Pero na tarde deste mércores, el quebrantou a norma e acabou esganándoa na súa casa do barrio madrileño de Tetuán. A muller era nai de 2 pequenos fillos doutra parella. En Valencia, o xuiz que investiga posibles malos tratos nunha gardería de Algemesí tomoulle declaración a outra das traballadoras. A muller, que estaba de baixa cando se clausurou o centro, está a ser investigada por non evitar violencia contra os nenos. O motivo da citación xudicial era determinar se a traballadora coñecía os malos tratos aos que presuntamente a directora da gardería de Algemesí sometía aos pequenos e non actuou a pesar de estar obrigada a facelo como responsable dos nenos. A traballadora estaba citada para este martes como testemuña, pero o xuiz cambiou a súa situación procesual e decidiu citala 2 días máis tarde como investigada. A muller, que no momento da clausura da gardería estaba de baixa, ten prohibido achegarse aos menores ou traballar con menores. Despois da comparecencia, a traballadora investigada abandonaba a sede xudicial cuberta cun chal e acompañada por outra persoa. Na causa figura xa como investigada a propietaria da gardería, a que se lle imputan os delitos de maltrato habitual e de vexacións inxustas a menores. A muller de 55 anos foi detida a finais de xaneiro despois de que varias traballadoras do centro denunciaran os malos tratos. E repítense as denuncias de axentes da Policía Local lucense por multas de tráfico, queixanse de que o seu salario depende en parte de se poñen máis ou menos sancións. Dende a Policía Local matizan isto, recoñecen que a metade do soldo varía segundo os obxectivos, pero negan que sexa exclusivamente por impoñer multas. Algúns axentes da Policía Local de Lugo denuncian que cobraron menos por non chegar a un número determinado de sancións. Un deles é Manuel, que acaba de xubilarse. A Policía Local de Lugo cobra máis por denunciar. Non se ciñe a realidade. A realidade é que deixan de cobrar por non facelos. As queixas xorden polo novo modelo que avalía a produtividade dos axentes. Sancionar, sancionar e sancionar. De feito, creouse unha unidade de sanción dunha unidade móvil en turnos de mañá e tarde que só salía a ese cometido. O Concello delega o asunto na xefatura da Policía Local, que hai uns días negaba o aumento de sancións. Eso trasladar a ciudadanía que este tranquila, que ningún axente que este traballando na calle se dedica a facer fotografías de forma indiscriminada para cobrar un plus de productividade. Si recoñecían unha variabilidade no soldo segundo os obxectivos, entre os que está sancionar. O asistencia ao posto de traballo, por esa especial dedicación e demais, e outro 50% establecese a uns principios de actuación do posto de traballo. Que cousas ten que facer un policía local? Os axentes denuncian que o novo sistema non ten en conta funcións esenciais policiais como a seguridade ou a prevención. Estamos moi pendentes da evolución dos 4 feridos no incendio dun piso de Ferrol. 2 deles están graves, Xoel, que máis sabemos? Pois nestes momentos, Marta, eses 4 feridos continúan ingresados no complexo hospitalario universitario da cidade da Coruña, un deles un neno de tan só 3 anos de idade con pronóstico reservado. Lembremos que todo aconteceu pouco antes das 6 da mañá neste número 7 da rúa Álvarez de Sotomayor, no barrio de Recimil. Como orixe do incendio apúntase a unha estufa eléctrica. Un dos feridos foi un dos bombeiros que participou no operativo de extinción ao quedar a súa perna atrapada pola cesta do camión. O home de 49 anos foi operado a primeira hora desta mañá e foi necesario realizarlle unha amputación. O outro que preocupa tamén pola gravidade do seu estado é un mozo de 19 anos que sufriu unha parada cardiorrespiratoria debido á inhalación de fume e que se atopa na unidade de queimados. A eles hai que sumar tamén unha moza duns 24 anos que permanece ingresada na mesma unidade con queimaduras de segundo grao no 5% do seu corpo. Así quedou a entrada da vivenda na que se iniciou o incendio desta mañá no número 7 da rúa Álvarez de Soutomayor, no barrio ferrolán de Recimil. O lume orixinouse no terceiro andar do edificio contra 6 menos cuarto e quedou extinguido 3/4 de hora máis tarde tras a intervención dos bombeiros de Ferrol e Narón. Non podíamos ni abrir a puerta, a portazo, con machete, con hacha e todo. Es que non sabía la puerta. Despois vindo los bomberos, non sei como hizo tamén, ¡pa! Y la abrió tamén. O incidente deixou 4 feridos, un menor duns 3 anos, unha muller duns 25 e un home de 19. Tamén un bombeiro da dotación de Ferrol que sufriu feridas graves ao quedarlle atrapada a perna na cesta do camión. Neste momento un está sendo atendido en críticos, outro que é o
bombeiro do Corpo da Policía Local está sometido a unha intervención quirúrxica neste momento e as outras dúas persoas están na unidade de quemados. Inicialmente, todos os afectados foron trasladados ao Hospital Arquitecto Macide de Ferrol para posteriormente ser remitidos ao Complexo Hospitalario Universitario da Coruña. Segundo o último parte médico, ambos os adultos e o menor rescatados atópanse na unidade de queimados, mentres que o bombeiro foi remitido á unidade de recuperación tras unha operación na que foi preciso amputarlle a perna. No que respecta aos danos materiais, o incendo calcinou por completo a habitación na que se iniciou. Adicionalmente, o fume deixou danos no resto da vivenda en unha casa lindeira. Polo momento, a orixe do incidente é descoñecida e está a ser investigada pola Policía Científica. Son imaxes inéditas do atropelo múltiple de agosto pasado en pleno centro da Coruña, das cámaras de tráfico da zona. Un coche arremetía contra os peóns nun dos cruzamentos máis concorridos da cidade e quedaban 7 persoas feridas. Un dos feridos estivo máis dun mes no hospital. O condutor acabou detido por atropelo intencionado. Estas imaxes novas forman parte do atestado que a Policía Local lle remitiu ao xulgado e a Televisión de Galicia, a galega, tivo acceso a este documento en que queda constancia de que o atropelo, Sabela, foi a propósito. Que foi premeditado é unha das conclusións importantes da investigación e pensando en facer o máximo dano posible, o condutor elixiu este paso de peóns da Coruña, un dos máis transitados da cidade, ten uns 20 metros de longitude, 400 metros cadrados, dicimos por aquí pasan cada día máis de 30.000 persoas e ademais o condutor tivo moi pouco tempo para facer ese atropelo onde feriu a 7 persoas. O semáforo tarda en abrir e en pechar agora uns 30 segundos nada máis. As imaxes captadas polas cámaras de seguridade instaladas na zona amosan como o condutor que o 27 de agosto arremeteu contra a multitude que cruzaba pola Praza de Mina acelerou cando o semáforo se abriu pros peóns e trazou unha traxectoria diagonal ata que se detivo bastantes metros máis adiante. Baixou cos brazos en alto e en ningún momento intentou socorrer a ningunha das vítimas. Escuchamos unos gritos y ya fuimos corriendo a la cristalera y claro, vimos a 2 personas atropelladas con el charco de sangre. Se aproximó a toda velocidad, estaba verde para los peatones y arrolló a una multitud de gente. Segundo o atestado que a Policía Local lle remitiu estes días ao xulgado que instrúe o caso, o que tivo acceso á Televisión de Galicia, houbo 7 feridos, a maioría con múltiples fracturas, traumatismos e contusións. O peor parado, un home de 75 anos que sufriu varios derrames cerebrais, ademais da rotura de 8 costelas. Estivo máis dun mes na UCI. La vidriera del coche estaba hundida hacia adentro del impacto contra las personas. La gente aquí tirada mientras no llegaron las ambulancias. Había gente tirada en el suelo, incluso vi un carrito de un bebé, una chica allí más adelante en el suelo también tirada. O investigado, un veciño da cidade nado en Monforte hai 50 anos, deu negativo nas probas de alcohol e drogas. Recoñeceu na súa primeira declaración que pretendía chamar a atención e máis tarde asegurou ter o cerebro controlado por unha mafia e que o coche estaba teledirixido. Permaneceu varios días na sala de psiquiatría do Hospital Marítimo de Oza, pero a conclusión dos investigadores é clara. O atropelo foi premeditado, buscaba causar o maior dano posible e por iso escolleu unha intersección céntrica e moi concorrida para actuar nun día con tempo despexado e boa visibilidade. Seguimos facendo memoria. O condutor que tivo un accidente en Pol en 2023 no que morreu o copiloto vai ter que sentar no banco dos acusados. Dera positivo na proba de alcolemia. Hoxe celebrouse a vista preliminar para evitar o xuízo, pero, Alejandro, non houbo acordo. Sí, por eso quedou fixada unha vista oral para o vindeiro mes de xuño. Como ti ben lembrabas, Marta, os feitos aconteceron en outubro do ano 2023 no concello de Pol. Un vehículo saíuse da vía e bateu contra un árbore deixando ese fatal desenlace. O copiloto falecido e o condutor triplicaba nada máis e nada menos que a taxa de alcohol permitida. Agora a Fiscalía pide para el 4 anos de prisión e tamén a suspensión do carné de conducir durante outros 6 anos por 2 delitos, un de homicidio e outro contra a seguridade viaria. Pola súa banda, a acusación particular exercida polos familiares piden para él 5 anos de prisión. En ambos os dous casos solicítase tamén unha indemnización económica. A batería dun patín eléctrico provocou un incendio nun edificio da Coruña. Houbo que desaloxar unha familia e hai un ferido leve. No estaba cargando, ¿no?
estalló, ¡plá, plá, plá! Explotó la batería, exacto. Porque yo estaba durmiendo y oigo a mi nieto que hace y salgo. Era a batería do patinete do seu neto que chegara de traballar había 2 horas. Meteuno no seu cuarto e por iso foi el quen alertou do que acontecía. A súa avoa rapidamente foille pedir axuda á veciña. E me dixo, María José, mira, llámame a los bomberos. E dije yo, ¿pero qué pasa? E abrí la puerta e bueno, ya... Ao lugar acudiron varias dotacións de bombeiros e tamén da Policía Nacional que, ao chegar, os 4 membros da familia xa estaban confinados no portal, porén non houbo que desaloxar ningún outro veciño. Non quixo bajar nadie. Yo tampouco bajé porque a mí me vino un bombero a decirme como vive enfrente. Mire, haga el favor de poner toallas, bueno, ¿qué te dicen? O dijeron que si tenían un familiar cerca, que no fueran, porque no podíamos quedarnos aí por el humo. Os seus marcharon á casa de outra filla. A ela trasladárona nunha ambulancia ao Choac. Me cayó tamén un pie, me quemó un pouco el pie, pero no mucho. Tras ser atendida das súas feridas, recibiu a alta médica. A media mañá, a Policía Científica entraba na vivenda para recoller pegadas e poder esclarecer o que pasou. E atención co sistema que empregou un ladrón en Vigo para que non o pillaran. Cubriu os dedos de cinta para non deixar pegadas e roubou 7 bombonas de butano. Semella que non tivo moito éxito, porque o pillaron en moi pouco tempo. Nuria. Sí, Marta, de pouco lle serviu a este home pasar o traballo de encintar dedo a dedo cada man para non deixar pegadas, porque o certo é que foi collido prácticamente anallado. Os axentes pillarono cando estaba descargando 2 bombonas da parte traseira do seu coche, bombonas que presuntamente roubou desta gasoleineira. Non eran 2, eran 7. Levaba repartidas entre a parte traseira do vehículo e o maleteiro co conseguinte risco. Ademais, non debeu calibrar suficientemente ese risco porque o montante total do botín non chega nin aos 110 euros. Lembramos que cada bombona rolda os 15,5 euros. Ademais, iso sí debía ter intención de seguir roubando porque os axentes atoparon no seu vehículo varios destornilladores, alicates, unha serra de man e unha pata de cabra, ademais de luvas e lanternas. A xustiza senta no banco dos acusados por primeira vez un magnate das plataformas tecnolóxicas pola adición que producen. Falamos de Mark Zuckerberg, fundador de Facebook, actual presidente de Meta, que engloba Instagram e WhatsApp, entre outras. Zuckerberg explicou que os menores menten cando poñen a súa idade, Ergemino. Efectivamente, a xustiza ten que determinar se é suficiente ou non preguntar a idade aos usuarios cando acceden a Instagram, sen verificar se é certo que teñen máis de 13 anos. O propio Zuckerberg recoñece que se puido ter feito máis para facer ese control. Ademais da entrada de menores, o abogado dos denunciantes afirma que dende a cúpula de Meta presionaron para que os usuarios pasaran máis tempo nas redes. O xuízo podería determinar o resultado de máis de 1.500 outros casos pendentes de adición nas redes planteados por pais e distritos escolares. O presidente do goberno di que a intelixencia artificial está dotando a humanidade dun poder sen precedentes e alerta sobre o perigo de que ese poder quede concentrado nunha minoría en detrimento da democracia. Sánchez fixo estas declaracións nun foro na India que contou coa asistencia dunha vintena de xefes de Estado e de Goberno. Di que a intelixencia artificial debe servir para expandir os dereitos, non para socavalos. En Galicia só 1 de cada 10 alumnos percibe o acoso escolar como un problema. Os datos revelan unha mellora no clima de convivencia na nosa comunidade, pero segue habendo nenos que sofren acoso nas aulas. Son negra e non por iso viñen patera. Son musulmana e iso non quere decir que sexa terrorista. Teño pelo curto e non por iso son un home. Campañas como estas hai anos eran impensables. Dende 2002 a Consellería de Educación aborda o acoso escolar con formacións a docentes, a prohibición do móvil sendo pioneiros e colocando os famosos buzóns naranxas para que os nenos denuncien os casos. Hoxe poñen tamén o acento en que non hai que ver e calar. Esas persoas espectadoras pasen de ser neutros, digamos, de non intervir nun conflito que están a presenciar, a ser defensores, non? O 88% dos alumnos perciben que non hai problemas de convivencia nas aulas ou que son puntuais, sendo un dos mellores datos do Estado. Porén, a posición da Administración galega é a de que mentres haxa un só caso de acoso nas aulas, a tolerancia ten que ser cero.
Mientras exista un só caso, temos que estar cas alarmas encendidas para detectado, primeiro para sensibilizar, segundo para detectado e terceiro para actuar. O gran reto agora é o mal uso das redes sociais e o seu efecto multiplicador. O menor sofre na aula e leva con ela a casa esa violencia metida no móvil. Aínda que as cousas están cambiando e os mesmos nenos xa usan as redes para luitar contra o acoso. Un mapa de Galicia sen chuvia é unha das imaxes máis desexadas dende que empezamos 2026. Hoxe por fin faise realidade, algo que empezou a cambiar, esa raiola de sol que xa está con nós, que vai quedar polo menos din ata o sábado. Algúns decidiron aproveitala dende o primeiro minuto. Teñen razón os antropólogos ao explicar que os folións do entroido son o rito para que esperte a primavera. Despois de 50 días cos pés na auga e co pescozo dobrado debaixo de paraugas e capuchas, de 50 días de facer da necesidade virtude, de escuridade, de vento e de bastante insistir, agora, por fin sí, saiu o sol. Que non o vemos dende cando? Desde outubro. Viene un anticiclón y viene el buen tiempo. Ah, mira. Falta bueno, nos hace tamén. Qué bueno. Sí. Agradecese. Anda xente facendo planes xa para... Pa playa ainda non, me parece. Que xente máis presa nos corre. Eso tamén importa. Ah, que sí. A melodía do bo tempo está no aire, aínda que moitos aínda non acaban de atreverse a desfacerse do paraugas. Claro, hai que traelo por si acaso, non vai a ser que choiva e que haya que abrilo, non vai a ser. Si o tempo acompaña, igual o fin de vamos á playa. O anticiclón asenta e promete para sábado e domingo unha suba de temperaturas. Agradécese ata esa pequeniña molestia nos ollos pouco afeitos e as terrazas van camiño de encherse, así que vayan quedando enxoitas. Pero os impacientes a cougo, dentro dun mes e un día, será primavera. Dende hoxe en Santiago podemos facer un percorrido visual polos acontecementos máis destacados de 2025 na capital galega. Son eventos deportivos, culturais, o regreso das esculturas do Pórtico da Gloria ou como viviron os composteláns o apagamento de abril baixo ollada dos fotoxornalistas de La Voz de Galicia. Con eles fixe unha autofoto o presidente da Xunta. E hoxe chega a melloría o tempo en mañanche o anticiclón. Melloría, por exemplo, no litoral, nas Rías Baixas, do nivel laranxa da mañá o amarelo. No litoral norte é certo que aínda continúa o aviso laranxa. E na montaña, xa lles adianto que esta imaxe ten horas, as horas contadas, xa que a neve, co ascenso das temperaturas prevista para os próximos días, vai se derreter, e que tranquilamente imos falar durante a fin de semana de 20 graus en moitas zonas de Galicia. É certo que aínda pola tarde pode chuviscar de forma esporádica en algunha zona da comunidade, vai costar a raiolas de sol gañar terreo sobre as nubes, algo teremos, e eses ventos do noroeste e o descenso das temperaturas deixan certa sensación de frío. Xa notamos a primeira hora e sobre todo tamén a última hora do día. Como sempre, o que non cambia é que despois dos deportes vimos con todos os detalles. Este panda vermello ben sabe que hora é a de comer. Espetadas de froitas, o seu segundo bocado favorito, tralo bambú. Tamén hai espetadas variadas e algo de marisco, pero o resto de compañeiros nesa reserva de vida silvestre na China. Coatís, capibaras, londras, macacos. Un banquete especial para recibir con bo dente o aninovo chinés que acaban de comezar. Os animais celebran o aninovo chinés comendo e os humanos con fogos artificiais. En Hong Kong, que, como saben, ten os seus máis e os seus menos coa China, botaron a casa pola ventá con case 32.000 foguetes para recibir o ano do cabalo de fogo. Na tradición chinesa, as persoas nadas neste ano van ser optimistas, aventureiras e tamén impacientes. Igual que a audiencia do telexornal Mediodía. Sobre todo impacientes por volver a encontrarnos. Será mañá ás portas xa dunha fin de semana por fin solleira. Moi boa tarde.